felixe rizado. Opa, xentiña da boa. Oi, andábamos aquí xa. Como madrugades, Bueno, é a hora de estar. Vide comigo. A ver. Estaba eu pensando, dice, cousa rara, non? Que temos aquí, non? Casi prácticamente, cociña galega, xa se ve. Allo, cebola, pataca... Ben, mirade, imos a facer un corte de pavo. Un corte que é o osobuco. Aí atrás fixemos un xarrete enteiro, o día con Lucía Veiga, non sei se lembrades o día no Nadal, fixemos un osobuco de tenreira, non? O osobuco é o corte, é o xarrete, entón se cortas transversal, pois sale aí ese corte. Que pasa? O pavo ten patolas aí suficientes como para sacar un bo osobuco. E por iso imos facer un osobuco, pero de tipo fino, non? De carne branca, de pavo. Viño branco ou unha cervexa loura. Unha cervexa loura de calidade e galega, ben genial para facer esta receita. O arrecendo, que vades a notar, aos 5 minutos de botar esa cervexa, vades a decir, bueno, pois tiña razón. Aquí, coidadiño, hai que quitarse o sombreiro porque está moi bo. Como sempre, un estufado. Precisamos o polo e vamos a precisar unha cebola, un pouquiño de fariña, uns dentes de allo, tomate seco que teño aí, senón usades o tomate normal, quitades as sementes, quitades a tona toda, e metedes o tomate ou un tomate relado, e tamén vos vale. Pero sí que o seco ten un toque diferente, dalle ese toque que é moi agradable. Bueno, o allo e despois como complemento por fora imos a meter unhas ameixas e máis unhos orellóns. Tiña aquí estes cogomelos que van ir para dentro tamén. E por outra banda, vai isto. Isto imos a cocer, a pataca, a cenoura e máis os chícharos. E unha vez que os tiñamos cocidos, imos a limpar esa tarteira ou esa foto ou coller unha tixola e imos xunto con uns chiles e un dente de allo, imos a saltear un pouquiño toda esta verdura que vai acompañar o osobuco. Isto para enfariñar o osobuco e un pouquiño de caldo que xa teño feito pois para que ligue todos estes alimentos o que falamos antes de que precisamos un líquido na tarteira que sexa o transmisor de todos eses sabores. Aquí o temos. Se non, auga. Pero tendo o caldo, dalle ese puntiño. Osobuco de pavo. Coidado. Hoy tedes algunha vez, porque eu non é así comercializado nada. Vamos poñer as cousas difíciles, A don Rafa Durán. Será capaz de conseguirnos ese osobuco? Rafa, compañeiro, ¿dónde andas? Opa, xentiña da boa. Opa, hola, Xoanqui, amigo. Aquí o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Oído en Pontevedra. Se queres o osobuco, vouche levar o mellor osobuco, como sempre. Estaba pensando, por certo, se onde venden carne é carnicería, onde venden queixo, que sería? Que sería? Non? Que sería? Que... ¿No? Sí, me pillei, non pillei, no. Bueno, vou polo osobuco. Presento vos o Emilio, que é xerente responsable de Lago Aves, e a min dixéronme que aquí que tendes osobuco de pavo. É certo, si ou non? Sí, é cierto, un buen osobuco de pavo. É bo produto, vin o sitio adecuado? Has venido al sitio adecuado, correctamente. Que é o que caracteriza o que facedes aquí? Nosotros el osobuco de pavo lo hacemos del jamoncito de pavo macho. El jamoncito de pavo macho sale unas rodajas muy grandes y muy interesantes de poder cocinar. O macho será porque é máis grande ou por qué? Sí, el macho pesa sobre 12-14 kilos con respecto a la hembra que pesa solo 6 kilos. Ajá. E o osobuco, aparte do osobuco, do zanco, sí. De onde se saca, de onde se extrae? De la parte del jamoncito, de la parte de... Do nocello hacia baixo, exactamente, non? O sea, que o osobuco é esta parte do nocello hacia baixo. Correcto. Porque de aquí se sacaríamos filetes. Chuletas de pavo. Chuletas. Las chuletas, la parte del contramuro hacemos chuletas de pavo. Vale. E como che deu a ti por comenzar a facer isto?
Bueno, se me dio porque cuando era pequeñajo, pues tuvimos la desgracia que a mi familia le fueron malas cosas y fue un reto profesional que empezó cuando yo tenía 14 años y bueno, hasta aquí hemos llegado, gracias a Dios. Nada menos, dando traballo a moitísima xente e ademais algo que caracteriza a vosa empresa é a enerxía sostible, non? Sí, apostamos mucho por ella, es decir, nosotros tenemos el 38% de la energía la que sacamos del sol, de energía renovable. También tenemos pozos de geotermia que ayudan a que refrigeren las salas pues solo con ese sistema, ¿no? Dese modo facemos o que dicimos unha empresa sostible e que axuda a mellorar o medio ambiente. Non me olvido do que veño buscar, o osobuco. Dime unha receita ou como che gusta a ti comer o osobuco. A mí me encanta comerlo al horno, como son unas patatitas pequeñitas, eso está fantástico. Amigo Xoanqui, vale che produto ou non? Vale perfectamente. Pois claro. aí cho mandamos a ver que fai con el, esperamos que este ao Seguro. nivel a receita, non? Lo hará muy bien, seguro. Graciñas, compañeiros. Que alegría, mira de que corte, Joder, somos pijos ahora mesmo hasta ver estas cousiñas, dá gusto, sabedes, que haya empresas que se dediquen a facer estes tipos de cortes, xa nos facilita moitísimo as cousas, non? Sobre todo cando queremos, bueno, pois poñer unha bandexa ben presentadiña, un domingo que nos ven os fillos, que nos ven os avós, ou que volvemos a xuntar, que temos todos moitas ganas, de xuntarnos. Sorprender cun osobuco de pavo, pois, home, eso, os cuñaos, o cuñao va a decir, no, eso xa o comín eu toda a vida, levo comendo o osobuco de pavo. Non mo creo. Bueno, comezamos polo norte. O primeiro que facemos é selar a carne. Para selar a carne, xa o sabemos, non? Aceite, un pouquillo de fariña e para adiante. Aquí temos que usar o aceite preciso para toda a receita. Non nos podemos pasar, e se agora vemos que sobra, por exemplo, vou cubrir todo o fondo. Si, vedes? E agora hai que pararse no labor e ir selando pouquiño a pouco, pero non botamos máis aceite. E se despois ao final vemos que sobra un pouquiño, collemos unha culler, inda que sella unha culler, retiramos unha culler de aceite sobrante todos os días. Salen litros, ao final do ano. E que non van para adentro. E que ao final o sabor vai a ser o mesmo. Moi ben. Sal. Pementa. Se hai algún que diga, home, non lle vas botar pementa, ti botalle pementa a todo. Claro, lle boto pementa a casi todo. Vamos, as torradas de pola mañán, algunha hasta cae con pementa. Cando son torradas salgadas, as que tomamos na casa co almorzo, bueno, algunha cae. É así. Vale, por outro lado, fora. E xa o temos. Para aquí. Quentamos o aceite. 9, aí vai. Ti cociñas, e despois frejas, non frejo. Sinto, estes que son tan expertos e tal, que van a cociñar, despois hai que frejar, amigo. Vale, ou chegamos un acordo verbal, ou se non é o que toca. Eu, como a mí me toca, non mancho, e xa está. E aí comeza. Ben, xa o teño salpimentado, xa o temos enfariñado, e aí para dentro. Eso é, 4, 5. Fora. Isto, imos para aquí, vamos a quitarlle tamén esta grasiña, así. E limpamos así un pouquiño, vale? Limpamos, fariña, sal e pementa, e aí, que vai atorrando. Como sabemos, cando está atorrado abaixo, é cando vemos que a sangre comeza a subir para arriba. Todos os xugos eses, é moi guai, é moi ben fijarse nestas cousiñas, porque cando falamos de que nos temos que imaginar que é o que está pasando dentro da carne para saber o tempo que lle temos que dar de cocción, e cando vemos asomar por aí todos os xugos é un claro exemplo. Cando comentamos de que dentro que está pasando, os propios xugos da carne están fervendo. O ferver é o que se fai que se coza a carne.
Que pasa? Que esa fervedura se atopa unha salida, que son os poros da carne, sale para fora. Por iso, cando temos un bisté na plancha ou unha grella, e vemos que a parte da baixa temos torrada e por arriba comeza a salir eses xugos. Eses xugos non é outra cousa que a fervedura. E que quere decir? Bueno, pois que dentro está pasando eso. Estáse facendo. E a partir de aí, canto tempo precisa de cocción? É moi interesante fijarse nesas cousas. Parecen con achaditas, pero non. De verdad que non. Bo, anda, que non hai veces que teño quedado como un parvo con unha silla. Poño a silla e poño a mirar o forno, non? Depende do que faga. Cando son recetas novas e tal, poño a mirar o forno para saber o punto, para saber como se está facendo. E aí é onde ten que traballar a túa cabeza e decir, que está pasando? Facerte preguntas ti mesmo. Que está pasando aí? Por que está torrándose tanto? E se se torra tanto ahora por fora, que está pasando por dentro? Quedará crudo? Facervos esas preguntas. E se vos facedes esas preguntas, aprendedes a cociñar en nada, en un chisco dun ollo. Porque vosotros mismos, polo sentido común, pola pura lógica, vades a atopar as respostas. Vale, veña, que me poño a falar en un paro. Moi ben, fora. Un pratiño, o que vos falaba antes, o que estábamos falando agora mismiño. Vedes, por que sale isto para fora? Por que sube todo isto? Por que falamos, pola fervedura, non hai máis. Buscar a resposta. Auga. Para cocer esta verduriña. O teño no sete, O aceite, cometedes pecado, se o queimades. Penitencia, retiralo e comenzar outra vez. Prácticamente, unha vez que queimemos o aceite, temos que retiralo. Por eso non quero pasarme con ese aceite. Temos que ter moi en conta isto que estou falando, porque despois de retirar precisamos que ese aceite, vamos a topar que evidentemente hai fariña, hai restos, pero non poden estar queimados, non poden estar queimados. Esos restos. Ben. Aí, ahora subimos un pouquiño máis. Se estamos aquí atentos, podemos subir. Vedes? O das tixeiras de antes, despois o cortamos aquí, así por aquí, mira, xa non fai falta. E xa abriu. Con este, cando vemos que xa co mellor que sufre un pouquiño, se precisamos cortar, pois precisamos cortar e cortamos e listo. Vale, aí deixamos unha pataquiña. Con isto imos cocer. As verduras tedes un anaco de brócoli, animados, coliflor. Tedes as dúas cousas. Tedes eses recortes de coliflor e as cousas que van quedando por aí. O salteado deste de verduras ahora mesmo estamos facendo con unha pataca, que vamos a cocer esta pataca, o vamos a facer ca cenoria, e nada máis, e despois, cos chícharos, perdón. E despois vamos a darlle o rock and roll, non? O sabor no padal, e para eso vamos a usar o allo, o perexil e o orego. Opcional. Opcional, eso quere decir que nada, que querades. Vou lavar esta pataquiña. Vale. Moi ben. Como cortamos? En anacos, mirade así, máis ou menos, vale? Así e así. Así. Voulle quitar. Non me gusta ver eso así. Ben. Os chícharos, 5 minutos. A pataca e a cenoria. En
15 minutos está, menos, o mellor de 15, menos, porque despois vai na tixola, en 10 minutos a temos lista. O sea, primeiro metemos a pataca, a cenoria, e despois os chícharos, e xa temos todo cocidiño. Que quede todo o dente, pensade que despois vai a pasar por un golpe de tixola, e por lo tanto de aceite, e aí vai levar tamén unha fervedura boa. Vale, como cortamos a cenoria? Como que iramos tamén, o que sí que ten que ser proporcional. A cenoria sí que aguanta un pouquiño máis, vou non cortar así, en anaquiños máis ou menos rodas, pero un pouquiño grosas, que se manteña, que se vexa na boca, non? Xa que o resto vai a ser a cebola, e demais vai pasar polo pasador de puré, esta parte vegetal, pois que se atope na boca. Ben, isto cocemos, fervémolo auga, e como temos este poliño? Vale, ideal. Ideal. Xa para retirar, casi, vou subir un pouquinho. 8, 9. O teño a tope ahora, bueno, a tope non, que está a pé, pero casi. Pero casi. Moi ben, auga a ferver, e imos arrastrar isto para un poquinho para acá. A cebola. Non importa, aquí podemos decir en xuliana, en brunoise, en dadiños, despois vai pasar ou polo brazo batedor ou polo pasador de puré. Así que nos dá igual, a cebola vai aportar perfectamente porque vai a estar unha hora e cuarto aproximadamente cocendo. Vou no deixar así, lista para embarcar. Listo, os tomates, os teño aquí hidratando un pouquiño. Vale, por que estou usando este tomate? Primeiro, porque está moi bo. Para os guisos quedan moi ben. Segundo, porque hai xente que non o coñece, e o que coñece nunca traballou con el. Terceiro, porque é unha opción, os que temos horta, de que non sabemos a veces e o único que facemos é facer salsa de tomate, o cual está, eu agradezco, mi madriña, porque algún cacharro me cae de salsa de tomate caseiro. Pero tamén hai outra opción, que é esta, deshidratalos. Vale, retiramos. Temos o pavo, ainda está duriño, pero xa o temos helado. Cambio o conto, Ahora xa empezamos a dicir, ai, esa pinta. Ai, esa pinta. Ben, isto vai soltar xugos aquí, que por suposto van ir para dentro, Tanto de cadre. Moi interesante, todas estas cousiñas que van quedando por aquí. Isto é moi interesante. Isto temos aquí un saborazo. ¡Uah! Moito usamos as tarteiras, E está chegou. Moito. Somos de tarteiras. Usamos de todo, porque o forno, tamén a veces hasta me riño. Oye, te veo tanto forno. Me pegaste. Forno tarteira, eu xa lle dixo ao jefe, a Iago, que o produtor, oi Iago, a mí a cociña de verdade justame moito, faltalle unha cousiña nada máis, tá? E de cara, unha lareira, unha boa lareira e facendo esquina, das grandes, das que nos sentamos todos aí. Oh, estás tronado, Iago, unha lareira, aí, non viña mal, anda que non iba a facer receitas aí nesa lareira, aí. Luís, que ben nos viña. Unha vez que comeza a ferver, non fai falta que sei botando para fora. Si ferve moi forte a pataca, o que fai é romperse por fora. E por dentro vai quedar cruda. En cambio, por fora vai como se, unha vez pelada, como se tivese outra tona máis. E despréndese, ese é o motivo. Con tal de que aguanta o fervor, que ahora no 7, por aí aguanta, 7, 8, xa o temos. Veña, seguimos por aquí. Rustrindo a cebola.
cambiou o arrecendo. Xa temos na cociña, se alguén entra pola porta agora, xa vai a decir, guau, que está pasando aí? Que está pasando? Xa é diferente. Ainda non tocamos o sal, Ainda non tocamos o sal. Vale. Ben, dente de allo, ven para acá. Un dentiño de allo. Así. E veña, vou limpar isto. Agora sí. O teño no 6. Do 0 ao 9 está nunha medio tirando alto. Non sei se vai ser, non, así está ben. Así está ben. Vosotros igual, por que está ben? Pareceche ben así? Non, porque vexo que non se vai a queimar, que está fritindo ben, está rustrindo ben. E nada máis, non hai máis. Por iso, claro, cando dixo o dos números da cociña, cada un ten os seus, non? Pero creo que axuda moito, porque axuda a comprender un pouco, non? Os tempos de cocción e demais, e o porqué das cousas, que iso é interesante. Máis que memorizar as cousas, se vos conto a verdade, eu memorizadas así ao pé da letra, e que non teño tantas receitas. O resto o saco por deducción. Eu e todos os cociñeiros, ou moitos deles, vamos. Non vou a decir todos, pero moitos deles, sí. Vale, sal e sal. Na cebola. Agora, un chisco, tamén, ourego, romeu, tomiño, o que queirades. Neste caso vai un pouquiño de tomiño, pero se tedes o romeu non irades. Tamén o que máis vos guste. Aí non tedes. E isto vai a ir ao final. Isto non o vou a quitar xa daqui. Vale. Un pouquiño de fariña. Por que trouxen a fariña? Dixen aquí, ao final non a vou usar, porque xa me quedou aquí suficientemente fariña. Pero se queremos, bueno, tampouco vou aseguro, ao final de todo vos digo. Pero se queremos espesar un pouquiño a salsa, eu creo que vai a quedar perfectamente espesada sin ter que usar esta fariña. E dixen a Luís, ponme aí unha pouquiña por se acaso me fai falta. Pero non a vou usar. Non, para nada. E aquí sí que xa temos todo isto rustridiño, xa sacou todo este xa sacou todo o sabor, a reacción de mallar comenzou a traballar, así que voltamos outra vez co bichiño para dentro. Aí, ben asentadillos así. Isto que vos falaba antes, que non queda aquí, por favor. Aí está, para dentro. Estou dando un punto máis aquí. Moi ben. Isto dixemos que fora. Agora. Que fixemos aquí? Non sei se fixemos con cervexa negra. Tamén traballamos un produto, unha carne, pero creo que era tenreira, non era pavo. Con cervexa negra. Bueno, fago moito, Moitas veces, cando non tes viño ou tal... Bueno, normalmente sí que é certo que uso viño ahora, que se teño tamén unha boa cerveza, matizada e demais, sobre todo que as carnes ao fondo, ao forno, a meto, pero enseguida. 6, 7, 8, 9, a tope. Agora que témolo a tope, embarcamos. Aquí vai unha cervexa inteira, 33. Aí vai. De 1/3. Eso é. Curioso, me estou acordando de que en moitos sitios a cervexa, eu son un cerveceiro. Eu pido 1/3, pido polas medidas, pero depende de onde vayas, se é un sitio de Galicia ou outro, non é costume.
Pola zona, pedir pola cantidad de cervexa, non? Un quinto ou un tercio é moi normal, mentras que en outros sitios pídese ou un quinto ou unha cervexa. Un tercio dice eso, que un tercio estás falando de unha medida, claro, pero non se usa, depende dos sitios de Galicia. Entón, en outros, o botellín, cousas así. Pero sí, é curioso. O digo porque teño pasado. Me ten pasado, ponme un tercio, un que? Unha cerveza. Ah, vale. En cambio, en outros sitios, un tercio, faca, xa, inmediatamente. O fuciño. Aquí atentos, moito máis importante o fuciño cos ollos. E engadimos o caldo. Me deixades agora un chisquiño dun ollo a que coza todo isto aproximadamente durante unha hora. Vou poñer a tapa. Un pouquiño de azucre, un pouquiño nada máis, para regular a acidez. Un pouquiño estamos falando, xa víchedes, unha culleriña. Unha hora, para vosotros, o chisco deste ollo. Agora. Temos as setiñas que marcamos na prancha. Xa colei, o único que fixen foi quitar a salsa, pasada polo pasador de puré e meter as orellas. Estou facendo eso que estades vendo, non avancei nada. E agora sí que precisa uns 15 minutos aquí para que ligue todos estes. Teño aquí metidas, vedes, as ameixas, teño os orellóns por aí metidos, aquí os teño, acabo de meter estos cogomelos e agora mirade. O allo, o perixel e o orego, picadiño. Con ese aceite, mellor, casi nos chá. Un chisquiño máis, para que non queime. Aí está, quieto. E isto vai aparte, Por aquí tapamos. E aquí metemos todo o que temos cocido. Non pasa nada, aquí non queremos buscar un cor, Me refiro, non pasa nada si vedes que hai auga. Todo o contrario. Aquí buscamos sabor. Sabor. Aromatizar unha verdura cocida. Sen máis. E damoslle un toque. Cunha piparra, cun chile, co que tedes na casa, vale? Neste caso así. Bueno, quédame 15 minutos e aquí vou baixar o lume para que vaya collendo sabor, para que non se queime o allo nin as especies en seco, que non se vai a quedar queimar, porque hai suficiente humidade aquí. Pero 15 minutos teñen a culpa de disfrutar un pedazo osobuco de pavo. Vosotros o chisco dun ollo de unha esquiniña. Agora. Para estufar un osobuco de pavo precisamos alpementar, enfariñar a carne e marcala nunha tarteira cun fondo de aceite de oliva. No mesmo aceite rustrimos as verduras. Volvemos a incorporar o pavo. Engadimos o azucre, as ervas aromáticas, a cervexa, o caldo e deixamos cociñar a lume medio uns 45 minutos aproximadamente. Retiramos o pavo e pasamos as verduras polo pasador de puré. Volvemos novamente á tarteira e cocemos o pavo, as ameixas, os orellóns e os cogomelos previamente marcados. Cocemos 15 minutos máis. Cocemos as verduras. Cando as teñamos cocidas, aromatizamos na tixola con aceite, allo, perexil e orego. Empratamos co pavo e listo para comer. ¿Quién nos iba a decir, Porque a mí sorprende. Osobuco de pavo, manda carai. Bueno, oyes, xa un trociño. No viaxe desde ali hasta aquí, bueno, pequei un pouquiño antes. Confeso que peco moito. Porque cando dixo e aseguro tanto, está chegou. Non o dixo en balde. Dixo porque por aquí, pasou por aquí, xa chegou abaixo e dixo, cando unha cousa sabemos se está chegou ou non. Cando queremos repetir, cando nos tarda meter o seguinte bocado, aí é onde está chegou. Así que aí onde temos a garantía e por eso titulamos este programa como ten que titularse, non sale nada sin haber pasado polo noso paral.
un xeito, unha aperta, un sorriso debaixo da máscara. E ata outro día, amigos e amigas. Chao. Eu quedo aquí. Feliz.